Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Benvidos a un novo podcast de Radio Clementina. Queredes coñecer a historia do tesouro prehistórico máis importante de Galiza, de España, da Península Ibérica, de Europa? Queredes gozar cunha aventura chea de intrigas e grandes fortunas que se perderon por culpa dun tesouro maldito? Pois acompañádnos no programa de hoxe. Comeza Clementina Jones na procura do tesouro perdido. Nova York. Festa de fin de ano do Museo de Historia Natural. Que aburrimento! Outro ano que remata e eu aquí, sen unha miserable aventura. En cambio, meu tío aí está, asinando autógrafos e contando a todo o mundo como atopou a arca perdida, o Santo Grial. Por certo, eu son Clementina Jones. Cando toparei un tesouro para poder vivir as miñas propias aventuras? Camareiro, por favor, un zume de laranxa on the rocks. Aquí ten. Desculpe, señorita. Escoitei que está vostede buscando un tesouro. Pois eu son dun pobo de Galiza que ten un, é moi importante. Un tesouro? Onde? En Caldas de Reis. Un tesouro enmeigado cunha historia... Non lle digo máis. É mellor que a descubra vostede mesma. Por fin unha aventura. Caldas de Reis, alá vou. Caldas de Reis, terraza da cafetería, a Pousada Real. Menuda aventura. Levo media hora na rúa preguntando polo tesouro. E todo o mundo me fala en inglés. Levan unha mochila ao lombo e van camiñando seguindo unha frecha amarela. Son ben raros estes caldenses. Ola, desculpa, non son caldenses, son peregrinos. Eu si son de Caldas. Escoiteiche preguntarlle polo tesouro. Se queres podo contarche a súa historia. Son Elena Cabrejas, arqueóloga do CSIC. Que sorte! Eu son Clementina Jones. Jones, non serás familia de... Esta aventura é só para min. Moi ben, Clementina, pois escoita con atención a historia do tesouro que quixo ver a luz. Como comeza esta historia, Elena? Pois comeza nas Silgadas, unha finca de Caldas de Reis. O 20 de decembro de 1940, Amalio Touceda, carpinteiro da vila, estaba traballando nela de xornaleiro, facendo uns buratos para poñer os postes dunha viña, e cavando atopou unha peza de metal dourado. Anda, aquí nace ouro. Continuou cavando e atopou unha lámina, varios lingotes con forma anular, 2 tazas, unha xerriña e un peite decorados, todos de ouro macizo. Guau! Era moi grande o tesouro. Calcúlase que pesaba 27 kilos, un depósito de ouro puro realizado na prehistoria, na idade do bronce. Vou envolver na chaqueta todo isto e vou no levar para a casa, que ao mellor vale algo. E que aconteceu despois? Pois na finca estaban traballando tamén outros xornaleiros, e Ignacio Maquieira, o apoderado da finca, que presenciou todo o que pasara. Amalio, esas pezas que atopaches son miñas. Estaban na miña finca. Mira, Ignacio, con todo non te quedas, que o topei eu. Dille a teu primo Juanito que trae unha pesa e o repartimos. Coa pesa fixeron 2 lotes de 13,5 kilos de ouro cada un. E que fixo Amalio coa súa parte? Pois como non tiña onde gardalo, porque Amalio levaba só uns meses casado coa súa muller Dolores, vivindo nunha casiña na que só tiñan os mobles que fixera para o dormitorio, meteuno debaixo da cama, nunha caixa. Todo ese ouro debaixo dunha cama. E que aínda non sabía que era ouro. Aos 2 meses de atopalo, Amalio cortou un anaco dun lingote e díxolle a Dolores que fose a unha xoiería de Vilagarcía para que lle dixesen o que valía. Bos días. Podería decirme se este pedaciño de metal é ouro? A ver. Pois sí, señora. Ouro de 25 quilates.
Quere que lle faga un anel con el? Ai, non señor, non podo, que teño que pedirlle permiso ao meu home. Cando Dolores chegou a casa, contoullo a Amalio e ao seu pai, e este díxolles: Aquí non tedes traballo nin cartos. Collede todo este ouro e marchade para Norteamérica. Pero Amalio tiña outros plans. Amalio falou co seu primo Alfredo para ver como podían vender o ouro e gañar así os cartos que tanta falta lle facían. Tranquilo, Amalio. Mañá collemos o Castromil e marchamos para a Coruña. Coñecelía a un paisano co que podemos facer negocios. E venderon na Coruña todo o tesouro. Todo non. Levaban algunhas pezas nunha caixa de madeira e Alfredo encargábase de vendelo. Na casa, Amalio ía agardando os cartos dentro dun banquiño de madeira cun dobre fondo que el fixera. Entón Amalio gañou moitos cartos, non? Pois sí, converteuse nunha das persoas máis ricas de Caldas. Cos cartos decidiu comprar un edificio de 3 andares na Coruña e comezou a preparar a compra, pero... Non mo digas, a maldición do tesouro. Pois sí, Clementina, porque a partires dese intre todo mudou para mal. A Ignacio, o que tiña outra parte do tesouro, gustaballe un pouco ir aos bares e cada vez que bebía demais, dicía: Na miña casa bebo viño nunha copa de ouro. Esa frase e outras sospeitas chegaron a ouvidos da Garda Civil e comezaron a investigar. Así que un día foron á casa de Ignacio e confesou todo. Foi Amalio Touceda o que atopou o ouro e ten enterrado no chan da súa carpintería. Ai, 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 ai. E que pasou con Amalio? Cando veu a casa a buscar os cartos para mercar o edificio, foi detido e o levaron ao cuartel. Alí había un capitán de Porráns que estaba decidido a dar co tesouro polas boas ou polas malas. Vostede atopou o ouro. Eu sei que o ten. Onde está? Ten que cantar, ou non sae vivo daqui. O capitán comezou a golpealo e Amalio berraba tan forte que os veciños do cuartel saíron das súas casas a ver o que estaba pasando. E cantaron. Alto e claro. A Garda Civil recuperou a parte do tesouro que quedaba sen vender e meteron no cárcere a todos os que estaban traballando na finca aquel día e ao primo de Amalio, o que axudou a vender o ouro. E que pasou co tesouro? Pois depositárono no Banco de España e, inda que había un museo de Madrid interesado en quedarse con el, finalmente foi para o Museo de Pontevedra. Elena, ti me dixeches que o tesouro estaba enmeigado, que tiña unha maldición. Pois sí, despois de ter unha gran fortuna, o pobre Amalio quedou arruinado. Tivo mala saúde o resto da súa vida polas torturas. Tentou refacer a súa vida cun bazar chamado El Tesoro e arruinouse de novo. E por moito que quixo, non foi quen de formar unha familia con Dolores, a súa dona. Elena, moitas gracias por contarme esta historia tan emocionante. Grazas a ti. Agora só queda que vayas ao Museo de Pontevedra e descubras o maravilloso depósito das Silgadas. E xa sabes, coidado coa maldición. ¡Taxi! Museo de Pontevedra, planta primeira, sala número 1. ¡Qué emoción! Chegou o momento de descubrir o tesouro de Caldas. ¡Canta beleza! Aí están os lingotes, as xerras, o peite de ouro, o tesouro que quixo ver a luz. Todo o mundo debería ver esta maravilla. Clementina, misión cumprida. Museo de Pontevedra, praza exterior. Nada mellor que un boxeado para celebrar o éxito desta aventura. Inda que aventura moita non houbo. Desculpe, señorita, pode apartar un lado? Precisamos aproximar este montacargas aos ventanais do museo. Claro. Ale, Pierre, arranca o montacargas. Très bien, Philippe, alabou. Que simpáticos estes señores franceses. Pero, que ruido é ese? Algo pasou no museo. Desculpe, garda, que sucedeu? Algo terrible, señorita. Roubaron o tesouro de Caldas. Cuidado con esa moto. Por fin unha aventura. Teño que facer unha chamada. Clementina, que sucede? Tío Indy, collo láter. Temos un tesouro que recuperar.
Clementina Jones na procura do tesouro perdido.